bioconstrucción é unha técnica constructiva que no noso país leva moi pouco tempo. Hai pouca xente que a practica, pero cada vez hai máis xente que se empieza a preocupar polo tema. A bioconstrucción non deixa de ser un tipo de construcción na que se intenta ser sostible en cuanto ao modelo constructivo, en cuanto aos materiales que se utilizan, de tal maneira que o que se pretende é facer o mínimo impacto no medio. Búscase a sostenibilidade tanto medioambiental como social e ao mesmo tempo a salud dos moradores que van a vivir nesas hábitats. Debemos evitar sempre a utilización de elementos petroquímicos que desgraciadamente en construcción convencional son os que máis abundan. Por exemplo, lo podéis ver en esta casa, que en esta casa non encontráis ningún pilar de hormigón armado, en base a que está creada con muros autoportantes e en base a que las estructuras son todas de vigas de madera. Podéis observar que esta casa tiene una estructura muy parecida a las casas antiguas que usaban nuestros abuelos o nuestros bisabuelos. Nunha casa bioconstruída que se precie de tal debe ter a capacidade de reutilizar, reciclar e reutilizar as augas que utiliza a propia casa. Nesta casa reutilizamos tanto augas negras como augas grises. Todas as augas da casa pasan por unos canales subterráneos e chegan ao fondo desta vegetación que vemos, onde hai unhas cámaras depuradoras que hacen a primeira parte, a depuración primaria, e posteriormente entran nesta gran balsa, que é unha balsa que nos vemos toda chea de vegetación, pero realmente é unha balsa por onde transcurre o auga a nivel superficial, ten unha gravilla, por debaixo vai recorrendo a auga un camino que está calculado que tarde 24 horas en recorrerlo. Todas as plantas captan os nutrientes desa auga depurándola e así as plantas crecen e producen unha gran cantidad de biomasa. E como resultado final desta depuración de augas e dese compostaxe, o que temos é unha horta traballada en agricultura ecolóxica, concretamente en unha técnica que se chama biointensiva, a cual consiste en traballar en bancais elevados, pouco terreno, pero moi contundentemente, moi profundamente. Entón, temos unhas cosechas constantes, os bancais están producindo durante todo o ano, non hai un momento de parada. A casa ecolóxica empeza polo chan. Aí xa encontramos a primeira diferencia con unha casa convencional. Así como se ve este chan, por debaixo dela hai uns 70 centímetros de solera, principalmente levantada sobre bovedillas para que ventile o aire, e no perímetro de toda a solera está ventilado con unhas zoas de escape do aire que permite que o peligroso gas radon que se produce no interior da terra xa haya dispersado hacia fora da casa e non se introduzca dentro de casa, afectando a salud dos moradores dela. O importante é que evitamos en todo momento a utilización de mallazos de materiales férricos. Toda a solera está construída en base a materiales naturales. Tamén hai un importante aislamento, en este caso está formado a base de arlita, que é un mineral natural, que lo que nos permite é mantener a casa aislada de humedades e de temperaturas baixas. Ademais do aproveitamento solar pasivo mediante as técnicas de bioclimática, para o quentamento da auga quente sanitaria e a utilización de calefacción e inverno da casa, utilizamos uns paneis solares que conectan directamente con uns depósitos de auga e utilizamos unha lareira al estilo convencional, onde quemamos biomasa para producir a enerxía suficiente para quentar a casa durante todo o inverno. Os aforros enerxéticos neste sentido son moi grandes, posto que con un simple camión de leña cubrimos as necesidades de todo unha estación invernal. É moi importante que a hora de decidir materiales a utilizar na casa evitemos utilizar todos aqueles que levan compuestos químicos, a maioría deles son tóxicos e moitos deles cancerígenos. Tamén hai que evitar os tratamientos da madeira con barnices convencionais e utilizar
barnices naturais, que tamén os hai, aceites, toda unha serie de produtos que evitan a utilización do tóxico e que están etiquetados así correspondientemente. La bioconstrucción non implica casa rústica, la bioconstrucción implica sostenibilidad y saludabilidad para los moradores.